Quieren recuperar la fuerza que en su día tuvo el comercio local y para ello han decidido unirse frente a la crisis en una campaña que ya ha recibido las primeras felicitaciones. Las cabinas de la ciudad se llenarán de estos carteles. El mensaje es único. Neste momento puntual, traballar con todas as asociacións de comerciantes e facer unha campaña de impacto na cidade que anime, digamos, o consumidor a, efectivamente, salir de compras e, ademais, que non se vayan da cidade, que esas compras as fagan na cidade de Ourense e que todos os cidadáns de Ourense se impliquen en apoiar o comercio, o noso comercio local neste momento, non? Todas las asociaciones de comerciantes de la ciudad participan en esta campaña, que supone una inversión de 20.000 euros y que comienza el próximo lunes hasta el día 11 de enero. Eu creo que os comerciantes neste momento é o que están tamén demandando, que en conxunto se consuma na cidade e que se incentive de novo o consumo, e polo tanto, bueno, pois o que fixemos foi este ano traballalo con máis tempo e colocar esa campaña na cidade, non?